A Asociación de Veciños O Mirador de Monteporreiro solicitou hoxe no Concello de Pontevedra unha reunión co alcalde e o concelleiro de Mobilidade. Demetrio Gómez ve con bos ollos ese encontro para falar cara a cara, dixo, do futuro do barrio. Tamén confirma que o que se paraliza ali é o conxunto do proxecto previsto, isto é, a peonalización e tamén as outras medidas de reordenación do tráfico. Si eses non son os obxectivos prioritarios, entón ese proxecto non hai por que executalo. Eso significa que imos deixar de actuar en Monteporreiro? Por Dios, de ninguna maneira. De ninguna maneira. Monteporreiro ten outras actuacións, incluso algunhas que están en marcha, e seguiremos adiante con elas. Eu creo que o debate xurdiu única e exclusivamente por este proxecto, que é o que se paraliza. Se o presidente do Mirador ten algunha dúbida respecto disto, pois por suposto a mellor maneira de resolvelo é falármolo cara a cara e resolvemos todas as dúbidas que teñamos todos. Tamén os populares de Pontevedra terán unha reunión coa Asociación O Mirador a comezos da semana que ven. O seu líder cree que o goberno local fixo ridículo coa xestión deste proxecto dende os seus inicios. Esto es inaudito, es un ridículo espantoso, es un ridículo estratosférico. Es difícil hacer más el ridículo como lo ha hecho Lores con los vecinos de Monteporreiro. Y yo creo que hasta el señor Lores, que tiene experiencia en esto, se ha dado cuenta del ridículo que ha hecho. E pide investimentos urxentes na zona e que non se abandone aos veciños. Vamos a exigirle al Concello que cumpla con el barrio. Vamos a exigirle que cumpla con Monteporreiro. No vamos a permitir que ahora el cabreo del BNG, que por culpa del cabreo del BNG no se hagan las inversiones previstas para el barrio. No aceptamos que se abandonen a los vecinos, unos vecinos que son un ejemplo de la defensa de su barrio. Edi Domínguez que esta non é a única zona da cidade sometida a unha falta de investimentos e abandonos. Como exemplo, cita a Parda, a Seca, Campañó ou Mollabao.